bo día a todas e a todos. Gracias por acompañarnos un día máis aos socialistas que, como podedes ver, estamos presentando a pé de Rúa cales son as nosas propostas para o cambio. O cambio que vai a ter lugar neste país nas eleccións do próximo domingo. Un cambio necesario. Un cambio necesario para todos e para todas, pero tamén para os veciños da estrada. Porque os socialistas temos compromiso con o noso povo e compromiso que defende. Guillermo Meijón eh, defendeu a todo agora en Madrid e vamos a seguir defendendo conxuntamente a partir do 20... 26 e compromiso que vai que defende o noso candidato á Xunta de Galicia, Xaquín Leiceaga. Ese é o compromiso que os socialistas no día de hoxe estamos a espoñer eh, a pé de rúa a todos os nosos veciños. Propostas para o rural, propostas en demografía, propostas en educación, sanidade, sin, eh, sin lugar a dúbida, servicios que é o que necesitan os veciños. Esas propostas, como digo, e ese compromiso nos vai a falar do que temos traballado a todo e agora nesta curta legislatura, Guillermo, e no que vamos a seguir facendo o día do cambio que vai a ser o 26. Moitas grazas. Esta legislatura comezou con un gran engano por parte de Rajoy. Non tocarei a sanidade, non tocarei as pensións, non tocarei a educación. Todos nos acordamos desta frase. E seguiu con 4 anos de mentiras e falacias. De mentiras e falacias que afectan gravemente a Galicia e que afectan gravemente tamén aquí, no lugar onde nos atopamos, na estrada. Pensemos que os orzamentos de todos estes 4 anos foron unha gran mentira, unha gran falsedad en canto ás cantidades de investimento que viña a Galicia. Maquillou Ana Pastor, personalmente Ana Pastor como ministra de Fomento, se encargou de maquillar todas as cifras mediante unhas partidas elevadas para o AVE galego que nunca se chegaban a execuzar nos primeiros anos a execurada de execución nunca superou o anduvo perto do 60%, pero que no último ano, no ano 2015, a intervención xeral do Estado acaba nos de decir, e son polo tanto textos que se poden atopar por calquera de vostedes, que únicamente o 40% do presupostado por Ava de Galicia foi o que se executou en este país. Quere decir que o 60% non se gastou ou foi para outra parte. Se foi para outra parte, é unha mentira aos galegos se non se gastou moito peor, porque esos son investimentos públicos, obra pública e, ademais, moitos empregos que, terían, que se terían dado aquí na nosa terra en Galicia. Pero Ana Pastor tamén veu aquí a estrada, e veu a estrada a lucir os inventimentos para esta cidade. Fundamentalmente un, a circunvalación que tiña orzamentado no ano 2015, e dixo que se iba a contratar no ano 2015 esas obras para poder proceder a súa execución. Non hai nada. Non hai nada, igual que o ave, único que venden é fume. E non pode ser con a señora ministra que di que temos que apostar por eles, veña aquí e conte o que non hai mentiu coave, mentiu co, co Acercamento da Estrada e co resto das enmendas que os socialistas, e Belén sabe moito disto, e dono que está aquí detrás comigo tamén, nos trasladaron ao Congreso para que fóramos metendo nos orzamentos. Enmendas que sempre eran reseitadas polo Partido Popular, enmendas que eran reseitadas polo Goberno, e orzamentos que se poñían e nunca se chegaron a executar. Por lo tanto, un sí polo cambio, un sí para acabar coa gran mentira de Rajoy, coa gran mentira de Ana Pastor, coa gran mentira desta legislatura do Partido Popular para Galicia para a Estrada. Xa estas alturas da campaña pois, temos que lanzar unha mensaxe aos, aos demócratas, non? aqueles que creen nos valores da democracia, que sexan máis moderados, máis de esquerdas, máis progresistas ou menos, que confían na democracia como sistema que mellor permite resolver eh, os, os problemas dos cidadáns, permite integrar as súas, as súas demandas. Vemos que hai, por unha parte, un partido que está asediado polos casos de corrupción, que é o Partido Popular, que está gangrenado por dentro por estes casos, que ten un ministro do interior que parece non respetar digamos, os límites que debería ter no exercicio de, das súas capacidades, e outro partido, eh, Podemos, Unidos Podemos, neste caso, que parece non creer na separación dos poderes e que está disposto incluso a que xuíces e fiscais teñan que estar as ordes do Executivo. Non? Eh, neste sentido, para todos os demócratas, o partido máis confiable, aquel que ofrece digamos, un proxeto de cambio, pero un proxeto de cambio basado claramente nos valores da democracia e que é capaz de integrar eh, as demandas da maioría da sociedade é o Partido Socialista. Non? Por iso foi un chamamento a todos aqueles electores responsables a apoiar o 26 de xuño o Partido Socialista. Por outra parte, eh, vemos tamén que hai apelacións do, do presidente en funcións e candidato do Partido Popular a que goberne, en fin, aquela lista que teña máis votos, non? E aquí hai unha coincidencia tamén con Pablo Iglesias. Os dous coinciden e que iso é importante. É descoñecer de novo como funciona o noso sistema, non? É descoñecer que nós temos unhas reglas, e as reglas son as de democracia parlamentaria. Aquí non hai un sistema presidencialista como noutros países. E nestas reglas goberna o que consigue máis apoios parlamentarios. Ambos están demostrando coas súas manifestacións a súa incapacidade para poder tender a man, negociar e aproximar a outros partidos, digamos os as, os seus os seus postulados. O partido que ten máis capacidade para facer isto é o Partido Socialista, porque o está facendo en moitos concellos, porque o está facendo na maioría das comunidades autónomas onde gobernamos, porque o está facendo con carácter general, porque o fixo tamén en Galicia no pasado, non? temos esa capacidade e eso debe primar eh, para eh, a hora de votar o 26 de xuño. Temos a capacidade de concentrar apoios ao redor de nós temos capacidade, por tanto, de facer un goberno con estabilidade, con amplia estabilidade, temos a capacidade para ter un proxeto de futuro que poida representar as demandas do conxunto da sociedade, dunha amplia maioría da sociedade. Bueno, eu vexo que, que hai unha, unha crecente, un crecente interés por parte dos, dos cidadáns conforme vai avanzando a campaña, eu teño a sensación de que a maioría dos cidadáns están un pouco fartos de, de, ter que volver outra vez as urnas seis meses dispois, pero ao mesmo tempo se percatan da importancia desto, eh, de destos comicios para o futuro de España e, por tanto, espero que haxa unha amplia participación o 26 de xuño. No? Amplia participación, quero dicir, do mesmo nivel, cando menos, que o 20 de decembro, no? E creo que finalmente eso se vai producir. Hai algúns indicadores moi significativos, no? Por exemplo, eh, o alto nivel de, que teñen os, os votos por correo, no? Que eh, superan ampliamente xa os do 20 de decembro, no? eh, Eu creo que este é indicativo de que ao final os cidadáns lle prestan atención e lle dan importancia a estes comicios e, portanto, que a participación vai ser ben alta. Bueno, eu, eu creo que, que aquí hai un, un deseño, no? un deseño no que participan os extremos, o Partido Popular e Unidos Podemos, que queren colocar a, ao Partido Socialista pois pues, nunha tesitura imposible. Non? Eh, eu creo que os electores van a desmentir eh, ese deseño e van a dar lugar a que o Partido Socialista sexa quen lidera as forzas do cambio. Non? E aí a pregunta vai ser ao revés. Non? Pablo Iglesias vai estar en disposición de negarse, eh, de negar o que fixo hai poucos meses e, portanto, apoiar a Pedro Sánchez para que sexa presidente do goberno e poida haber un, un, un cambio en España un, con un proxeto progresista? Esa é a pregunta ao final, non? Eh, no mes de marzo, Pablo Iglesias dixo que non dúas veces a un goberno liderado por Pedro Sánchez, esperemos que agora teña capacidade de rectificar como está rectificando noutras cousas.